o felo é o pícaro. O sea que a función dil é meterse ca xente. Se pilla unha señora maior e lle pode enganchar o caiado cas pernas o caiado non o duda. Ou levantarlle a saia á muller, ou enganchalo por o pescozo, ou bailar arredor dil. Pois o felo sempre foi o pícaro. Entonces, esa é a diferenciación cos outros que non van nun desfile típico. O felo nunca verás ir colocado nun desfile un detrás de outro. Aquí o felo é aleatorio, o felo é o que manda. Entonces, il vai ao aire dil. O pantalón, que o pantalón iba feito de liño, lienzo ou de algunha tela do que tuvesen por a casa, non era nada especial do que tuvesen por a casa. Despois, os adornos o mismo, puñanse os que había por a casa. Os perillos faguíanse de lá ou de liño, levaban a carauta ou careta, aquí enténdese por carauta, hainas de moitos tipos, pintadas con moitos colores, con moitos dibuixos, vale? Despois levaban os collares, que isto era o que daba, digamos, poderío, canto máis collares levases, pois máis tiñas na casa. A chaqueta, sempre levan unha pañueleta, na parte de atrás sempre levan unha pañueleta que era a que collían que había por a casa. Si pillaban a pañueleta da abuela, pois pillaban a pañueleta da abuela. Si pillaban a pañueleta da irmá, pillaban a pañueleta da irmá. O feito de levar aquí tantas telas, digamos, tantas cousas, é porque é onde van sujetas as chocas e para que non mangasen a xente. Entonces, ten que ir moi apretadas, as chocas pesan, eran moi grandes, entonces, para evitar eso, levaban bastante mullido, digamos, bastantes telas aí metidas na cintura, para que non lles manque. Levan 3 faixas. Levan unha faixa que apreta por dentro, despois levaban o que vos dicía antes, unha toalla, unha sábana, unha manta, eso. E para a parte da fora sempre levaban algo que fose máis bonito, pois unha colcha para que lucise, unha colcha ou un trozo de tela que tiñan de colorido por a casa. A corbata sempre se puña, pois antes non había moitas corbatas, entonces a maioría delas eran negras, porque cando puñas corbata, pois cando estabas de luto, cando ibas a un evento ou cando eso. Entonces, agora metemos as corbatas un pouco máis coloridas, sempre buscamos unha corbata que rechame moito, que chame moito a atención. Unha das súas características é que leva un cinturón cunhas chocas enormes, fálame delas. As chocas aquí sempre son de 5, sempre levan 5. Sempre son grandes, normalmente as máis antiguas eran moito máis abertas abaixo, estas agora son prácticamente rectas, pero as máis antiguas eran moito máis abertas abaixo, e o badal era de buxo. Pois o cinturón sempre é de coiro, vale? E estas non son das máis grandes, este é un tamaño máis ben, creo que o terceiro empezando por arriba, por o máis grande. As chocas, as vellas, ven pesando alrededor dun kilo cada unha. O bastón é o que define o felo? Sí, cada un levaba o seu caiado. Aquí o nombre que lle utilizamos é o caiado. Cada un levaba o seu caiado, que normalmente o faguía ir. Collía a madeira verde e a doblaba, entonces cada un tiña as súas características, e que os caiados non eran ningún igual. Cantos felos hai en Maceda? Pois xente que se vista de felo hai muchísima, muchísima. Pois igual che pode falar de 300, 400 ou non sei porque non sei o número. Agora, o felo non é só o que se viste. O felo hai que sentilo e hai que leválo dentro. Non vale de nada que tú te vistas de felo e que salgas correndo por a rúa. Podo dicir que felos contados, se hai 20, hai moitos.